Fante deixou a súa maleta máxica. Que raro. Sempre adoita levar con ela a todas as partes. E ademais non necesita levar máis equipaxe. Como é máxica, pode sacar dela todo o que queira. É o que teñen as maletas máxicas. Ai, xa me gustaría a min ter unha. Ai, se eu tivese unha máxica maleta, viaxaría en barco ou en avión, en foguete ata Plutón. Se eu tivese unha máxica maleta, sacaría un gran ordenador, 100 chapeus e un robot. Ai, se eu tivese unha máxica maleta, sacaría un patín a propulsión, un invento innovador. Ai, se nina tivese unha máxica maleta, comería galletas a montón e unha galleta bombón. Ai, Nina, que iso é a miña pata, non unha torta. Pata non gusta. Non creo que lle importe que a abramos, non? Oi, non sei eu. Podemos abrila, pero non sacamos nada. Que vos parece? Estupendo! Está atascada. Non abre. Porque está pechada con chave. Podemos probar cunha pedra. Pero estragaría la pechadura. Ben, era unha idea. Como poderíamos abrila? Se tivésemos unhas lentes de raio X, poderíamos ver o interior sen abrila. Pero non poderíamos coller as cousas de dentro. Oh, xa sei! Cun raio láser poderíamos derreter a pechadura. Que ben! E de onde sacamos un raio láser? Pialo, inventor. Pois diso non teño. Podemoslle pedir a Fante que saque un da súa maleta. Rafa, estamos intentando abrir a súa maleta. Claro. Xa está. Oh! Pero como o conseguiches? Pois moi fácil, cun prendedor. Bo, se abre pechaduras, será un prendeabridor, non? Pois vale, cun prende-abridor. E como funciona? Leva un láser incorporado? Rafa, é un prendedor normal e corrente. Só hai que saber usalo. Déixame velo. Ben, quen quere ser o primeiro en sacar algo? Eu quero! Que vas sacar? Quero sacar... Xa sei, un traxe de astronauta. A ver... Oh, está baleira. Pero como fará Fante para sacar o que quere? Non sei, igual hai que dicir unhas palabras máxicas para que funcione. Seguro que usa un idioma secreto que só entenden as maletas máxicas. Déixame pensar. Non, Fante non di nada. Sacas e punto. Hello! Que facedes aquí arriba? Gozando da paisaxe? Are you enjoying the scenery? Sí, claro, é que está tan bonito o val. A onde fuches? Á cidade? Sí, tiña que facer uns recados, pero... Que ruídos son eses? Eu non oín nada. Creo que soan por ali. Ah? Pero que fas ti aí dentro? Será posible? Abristela sen o meu permiso? Foi idea de Tutu. Pero se abriches ti cun prendedor, linda. Sí, foi linda co seu prendeabridor. A ti querías darlle cunha pedra. Iso. E ti cun láser. Xa abonda. As cousas que non son dun non se poden tocar sen permiso. É algo privado, is private. E dame igual quen tivera a idea. Participastes os 4. Ti tamén, Nina. Tes razón, Fante. Non o volveremos facer. Iso espero. I hope.
Ai, outra cousa, Fante. Non sei se estragaríamos a túa maleta. Non funciona. Está completamente baleira e non se pode sacar nada dela. Seguro que non está rota. Imos facer unha cousa. Aparta a pulguiña e vos poñédevos aí. Vou vos sacar algo, pero por portarvos mal, só vos vou sacar algo para compartir. Así que tedes que poñervos de acordo. A ver, Por unanimidade, decidimos que queremos que nos saques unha maleta máxica como a túa. pero... outra maleta máxica. Another Magical Non Suitcase. te podes volver atrás? Puxémonos de acordo. Así é todo como sodes, Veña, marchando unha de maleta máxica. Sí.